Dende hai 40 anos, os deportistas de SQM en Vilagarcía dedícanse a gozar do trial polos montes da contorna, unha afección que en ocasión sírvelles para salvar vidas. A última tivo lugar a fin de semana pasada, cando un grupo de rapaces atopou no monte a un can desorientado e en mal estado despois de percorrer varios kilómetros perdido. Está bastante sedento, entonces estes amigos, como sempre levan unha correa para poder, se un día se queda unha moto sin gasolina ou que sea, remolcar unha de outra, non? Colleron a correa, sujetaron o animal para que non se escapara, e gracias a que tiña un collar con un número de teléfono inscrito, chamaron, puxéronse en contacto co señor do can, co dueño. Segundo indican dende SQM, este can non é o primeiro que se atopan perdido polo monte. De feito, en algunha ocasión tamén atoparon a persoas desorientadas. Sí, aí atrás, unha persoa tamén que estaba un pouco desorientada, porque non sabía en que parte do monte estaba, non? A primeira vez que estaba andando polo monte, bueno, dixemos, pois mira, tes que ir por esta zona, por aquí, baixar alá e tal. Entonces, bueno, pois conseguiu acabar ben a súa excursión polo monte, non? Dende SQM reivindican os beneficios do trial tanto para a práctica deportiva como para manter o coidado do monte, xa sexa limpando os terreos ou advertindo ao Seprona das verteduras. Tamén moitas veces, cando vamos a preparar para facer un trial, limpiamos todas as zonas do alrededor, limpiamos accesos, camiños que estaban completamente tapados, pois pasamos de desbrozadora e demais. Aquí, por exemplo, na zona de Rubiáns, onde vamos xa nos facendo tamén aquí triales, temos sacado nunha semana de limpieza, encher un camión de escombros, o sea, de residuos, lavadoras vellas e demais, e o Ayuntamiento mandou uns 2 camións para recoller todo isto e leválos para o punto limpio. Os aficionados ao trial queren crear unhas licenzas coas comunidades de montes e as administracións para regular o seu deporte. Deste xeito, garantiríase que só poidan practicar deporte no monte aqueles afeccionados que velen polos seus coidados.